precisamente o que estamos intentando compatibilizar o crecemento do orzamento en defensa a nivel europeo, eso vai ser inevitable por moitas razóns, con que se sigan preservando partes fundamentais, como pode ser, por exemplo, todos os cartos da política da PAC, da Política Agraria Común. Pero é certo que o presuposto en defensa vai medrar e quen este ben posicionado tirará moita ventaxa, terá moita ventaxa e aí as empresas galegas que levan moito tempo traballando, desde as máis pequenas especializadas en tecnoloxía hasta as máis grandes que levan tempo neste sector, teñen unha magnífica oportunidade e isto supón investimentos, creación de postos de traballo e posicionarse para o que poida vir no futuro. Xa nos gustaría a todos que non aumentar os gastos en defensa, pero, insisto, isto vai ser unha realidade, xa o estamos vendo, e, polo tanto, o que temos que facer é aproveitar, entre comillas, esta situación e que, polo menos, se beneficien moitas empresas galegas e hai unha estrategia diseñada pola Xunta de Galicia con axudas para que empresas que non estaban neste sector se poidan transformar, polo menos en parte, e poidan optar a contratos. E creo que vai ben e creo que nos próximos meses podemos ter boas novas nese sentido.